Benvidas e benvidos ao telexornal Xela Arias. Comezamos cos nosos titulares. A innovación é un dos trazos que mellor define a obra de Xela Arias. Xela foi unha poeta exixente e rigorosa coa súa obra. O seu traballo como tradutora e como editora foron moi relevantes na súa época. Xela Arias naceu na parroquia de Ortoá, no concello lugués de Sarria. De alí eran os seus pais, Valentín e Amparo, e Xela gozou desta vida rural durante os seus primeiros anos, concretamente na granxa de Barreiros, un proxecto educativo onde seu pai era profesor e á fronte do cal se atopaba o galeguista Avelino Pous Antelo. Estes primeiros anos da vida de Xela recóllense nunha exposición titulada Aquela nena de Sarria, unha idea do colectivo Xeria, que foi percorrendo distintos puntos de Galicia. A familia de Xela mudouse a Vigo no ano 1969. Nesta cidade foi na que estudou, na que medrou e na que escribiu. A unha parte deses espazos que marcaron a súa vida lévanos o escritor e editor Manuel Bragado. O espazo máis propio probablemente sería todo os espacios portuarios, non? Porque aí é onde está o aroma do salitre e o perfil dos guindastres das factorías, non? E aí, pois, de alguna forma, creo que é o celme donde está, pois, donde naceron os seus textos e onde probablemente, pois, ela soñou moitos outros. A poesía de Xela está marcada polo seu carácter innovador e pola exixencia da poeta cara aos seus textos. Así nolo confirman a profesora Chus Nogueira e a poeta e xornalista Ana Romaní. Pois eu creo que os trazos principais da poesía de Xela Arias son o afán de ruptura con respecto ao discurso anterior, á poesía anterior, e tamén o espírito de innovación, tanto dos temas como das formas. Creo que convive cos poemas durante anos antes de publicalos para que formen parte dun libro. Nese sentido, eu creo que é unha autora moi exixente, moi consciente, moi responsable da súa obra. Que introduciu temáticas novas, contemporáneas, das que eu salientaría dúas, unha o mundo urbano, os escenarios urbanos, os espazos urbanos, e outra o corpo. Esa ruptura e innovación que caracteriza a súa obra baséase en boa medida nunha tensión especial da lingua. Xela fai unha poeta audaz, que traballa a lingua hasta o extremo de desartellala, de tensar o idioma hasta os seus límites. Arrastrarnos con eses xogos de palabras, con toda esa ruptura que consigue incluso rompendo sílabas, rompendo palabras. Es decir, todo eso fai que teña unha linguaxe riquísima que sexa capaz de conducirnos moito máis alá. A innovación lingüística consiste en romper a sintaxe convencional, alterala, buscar novas formas de expresión e tamén introducir numerosos neoloxismos, palabras reinventadas pola autora. Xustamente pola súa singularidade, a obra de Xela Arias é difícil de etiquetar e de adscribir a unha xeración poética. Porque é unha obra que se afasta, digamos, das tendencias predominantes no que é a escrita poética naqueles anos, nos 80 e nos 90. É moi singular a obra poética de Xela Arias. Creo que é unha desas poetas que se recoñecen de maneira moi doada e xa desde os primeiros textos. Considerábase unha poeta fora da súa xeración. Eu engadiría quizáis as imaxes innovadoras que ela crea, moitas veces no límite do racional e no límite a veces casi imaxes visionarias. Ela comezou publicando nos anos 80, cando había unha xeración que estaba publicando unha poesía moi distinta a que ela facía. E logo, cando chegaron os 90, ela xa non pertencía a esa xeración que empezou a publicar nos 90. Ela xa tiña unha obra publicada e, polo tanto, non se atopou ubicada en ninguna das dúas xeracións. Quedou como desmarcada temporal ou cronolóxicamente, non? E, polo tanto, e ademais ela sempre tivo un perfil e unha liña moi persoal, moi propia, que seguiu por enriba de todo, non? Digamos, unha poeta que se mantivo nas marxes, non? Tanto do que acreditaba o seu tempo como, sobre todo, temáticamente. Denuncia do equilibrio foi o primeiro libro publicado por Xela Arias. Este análise que fan del Monse Pena e Fran Alonso. Esa esencia da Xela nova que empeza a experimentar coa
coa linguaxe, que ten moita pegada dos autores que a ela lle gustaron de adolescente. O seu libro primeiro, polo tanto, o máis fresco, o máis paixonal e o menos racional, o libro máis espontáneo. Que é a poeta urbana, en realidade, non eso que sorprende tanto, que de súpeto na súa poesía aparecen pois as rúas, os bares, a noite, algo que ata ese momento na poesía galega pois non era habitual. E no que ela intenta capturar o mundo e traducilo á súa propia linguaxe e con eso facer poesía, non? Por eso un libro que impacta, non? Dicir, a min personalmente resultou un libro moi deslumbrante porque era algo o que non estábamos afeitos a ler naquela altura, non? A segunda obra de Xela é Tigres como a cabalos, un proxecto que nace da interacción dos textos poéticos de Xela Arias e as fotografías de Xulio Gil. En Tigres está digamos, a Xela máis pletórica, máis madura, que despois se desprega de unha forma extraordinaria en Intempériome. Eu diría que a experimentación artística que contén esa obra, porque é unha especie de álbum ilustrado poético no que se mesturan a poesía e a fotografía, non? E que funciona moi ben se é entendido como ese intento de Xela Arias outra vez de sacar a poesía dos andeis, o que conecta moi ben co seu interese polas artes en xeral, non? Pero con toda a súa presenza en recitais, en festivais poéticos, non? Darío a Diario nace cando o seu fillo, e nel ofrece unha visión da maternidade afastada da imaxe idealizada con que adoito se viña tratando este tema. Si, o que foi Xela Arias é tratar o tema da maternidade lonxe de calquera idealización. Para min personalmente é o mellor libro de Xela. Ten unha linguaxe máis transparente. Entón, nese sentido, rompe cunha boa parte da tradición previa que tende a idealizar a maternidade, recrear unha serie de clixés. Acompañar sen impoñer, eu creo que marca un fito na poesía galega contemporánea, non? Polo tema que trata e por como trata, é sobre todo un libro delicado, é moi especial. A súa última obra foi Intempériome, un poemario no que se condensan os trazos característicos da súa poesía. Porque o vexo como unha condensación dos trazos máis singulares de toda a súa obra. Creo que culmina o proceso de linguaxe depurada de Xela, non? E que podemos ver aí a esencia da súa poética. Como se nese libro se condensara a voz poética de Xela e os trazos que a fan máis orixinal. Ese xogo cos neoloxismos, ese xogo cos pronomes, pero tamén o pouso existencial que está presente en toda a súa poesía e que Intempériome pois se fai absolutamente evidente. Pois é un dos libros máis importantes da poesía galega do século XXI. Xela Arias comezou a traballar como editora en Xerais. A esta etapa da súa vida achéganos a que naquel tempo foi a súa compañeira de traballo a editora Celia Torres. Na década dos 80 foi unha auténtica pioneira no traballo editorial. O seu labor foi fundamental para fixar a lingua literaria escrita en galego. O seu labor foi recoñecido, como ben se sabe, por varios premios no estranxeiro, cousa que a ela valorou moi positivamente, porque ela loitaba porque a nosa lingua, o galego, estivese no mundo en pé de igualdade con outras linguas. Outra das facetas de Xela Arias foi a de tradutora. Traduciu textos de Castelo Branco, Baudelaire, James Joyce, Roald Dahl, Fenimore Cooper ou Angela Carter, entre outros moitos autores e autoras. Hoxe, a Asociación Galega de Profesionais da Traducción e Interpretación outorga un premio que leva o nome de Xela Arias. E temos connosco a súa presidenta, Iria Taibo. Benvido ao noso telexornal. Hola, Sara, moitas grazas. Queremos que nos digas, antes de nada, cal foi o papel de Xela Arias como tradutora. Penso que foi unha importancia bastante grande. Ela comeza a traducir nos inicios da normalización lingüística e, como sabedes, traduce unha grande cantidade de obras que son moi importantes, tanto da literatura universal como infantil e xuvenil. E por que a vosa asociación creou o premio de traducción que leva o nome de Xela Arias? A asociación creou un premio que se chama Xela Arias porque coincide en moitos aspectos cos nosos obxectivos. O primeiro é a importancia da lingua galega como lingua de traballo, e aí Xela foi unha persoa que destacou moito, e outra, a defensa da traducción profesional. Ela comezou a traballar en Xerais como editora e como tradutora, é unha das iniciadoras da traducción moderna nos nosos tempos, entón foi por iso.
E que importancia para a normalización do galego tiveron esas obras traducidas por Xela? Está claro que o de Xela é un proxecto moi interesante porque ela procura traducir obras que teñan unha importancia especial, que sexan especialmente atractivas para mozos e mozas. En un momento no que se está iniciando a normalización lingüística, é moi importante para a nosa lingua que haxa obras interesantes, que haxa obras que sexan accesibles e que estean directamente en galego. Moi ben, pois moitísimas grazas por participares no noso telexornal. Moitas grazas a vos. Na Insua dos Poetas, no concello ourensán do Carballiño, celebrouse o espectáculo Xela en Liberdade, conducido por Yolanda Castaño. Un absoluto modelo para nós. É un prazer, un orgullo poder facer parte hoxe desta homenaxe a que vos damos a benvida. O espectáculo combinou o recitado de textos de Xela con diversas actuacións que incluíron números de circo e danza. Esta homenaxe tivo unha segunda parte, que incluíu a inauguración dun grupo escultórico dedicado á autora, a que asistiron a nai e o fillo de Xela, Amparo Castaño e Darío Gil. Precisamente Yolanda Castaño é a autora da biografía titulada Xela quixo ser ela. Isto é o que nos conta sobre a súa obra. Parte do que eu máis admiro de Xela, parte do que a converteu nun auténtico referente para moitas mozas e mulleres que hoxe escribimos, foi a súa profunda autonomía. Non guiarse por modelos alleos, non coller opinións de segunda man, crear ela os seus propios modelos e ser sempre ela mesma, mesmo cando tivo que camiñar sendeiros á intemperie, pero sempre perseguir os seus desexos e ser aquela muller que ela quería ser. Unha aproximación moi orixinal á vida e á obra de Xela é a que levaron a cabo a poeta Emma Pedreira e a ilustradora Laura Romero. Pois o libro consiste basicamente nunha conversa a tres entre dúas poetas e unha ilustradora. É un libro moi orixinal, é unha nova versión de Xela, ou polo menos eu vexo así. Xurdiu ante a necesidade de entrar na obra de Xela, reinterpretala e achegala a todos os públicos dunha maneira un pouco menos hermética do que é a poesía en sí. Fago proxectos onde se mezcla música e ilustración. Creo que por eso Emma contou comigo, porque teño ese punto punk, polo instrumento que toco, polo tipo de música que fago. E tamén crear a necesidade de que a xente que lea este libro vaya a ler a obra en sí de Xela. É feita ademais por Emma Pedreira, que é enorme, e ademais é moi fan, está moi influenciada por Xela Arias, creo que se nota bastante. E que non parta de cero. É un libro que non para só sobre Xela, sino que tamén sobre todo o oficio de poeta, sobre todo nas mulleres. Xela foi unha activista a prol de moitas causas, como o feminismo ou o ecoloxismo, e o seu xeito de vivir acompasaba esas ideas. Escribía al movimento feminista, al movimento a prol da defensa da lingua galega ou al activismo pola paz e pola defensa do medio ambiente que a caracterizou. Pois era unha persoa moi comprometida coa sociedade do seu tempo, só hai que ver como se implica na plataforma Burla Negra cando encalla nas costas galegas en novembro de 2002 o petroleiro Prestige, ou como participa tamén en Non á Guerra, pero en xeral, dende o comezo da súa vida, en todas as causas sociais que a demandaban, ali estaba ela. Para ela, o compromiso e a coherencia eran dous valores fundamentais. Ela concibe a poesía como un territorio de liberdade, un exercicio de liberdade que ela mantén ao longo de toda a súa obra. E a súa biografía, eu creo que tamén intenta ter unha vida acorde co seu pensamento. Sen dúbida, entre todas as causas polas que loitou, a principal foi a da lingua galega. Eu creo que a vida de Xela Arias, a arxila da vida de Xela Arias e da súa obra é a lingua, é o idioma. Na súa defensa permanente da lingua galega, que eu creo que foi o gran motor que ao longo de dúas décadas e media, onde pois ela fixo a súa causa principal. Foi un posicionamento propio, non fixo do galego a súa ferramenta do traballo e tamén era pois o seu máximo convencemento. Xela Arias escribiu tal como viviu, e tanto a súa poesía como a súa biografía están marcadas polo inconformismo.
eu creo que me quedaría coa súa rebeldía vital que a levou sempre a escoller o camiño propio, non o marcado, pero tamén coa súa rebeldía literaria, da que diría que fixo a súa marca de estilo. Foi partícipe de todo esa atmosfera de innovación, desa atmosfera de rebeldía, de transgresión. A súa máxima final era a liberdade de estar satisfeita co que unha mesma fai, non? Esa visión non convencional nin do poético nin da vida. A súa vida afástase un pouco dos camiños máis convencionais e a súa obra poética tamén é inconformista. Así chegamos ao final do telexornal Xela Arias. Podedes visitarnos na nosa canle de YouTube Cinema por Viso, onde atoparedes outros vídeos sobre a autora. Así mesmo, podedes compartir os vosos comentarios na nosa conta de Twitter, @telexornalrois. Moitas grazas pola vosa atención.